Ás 5:15 deste sábado sairá a primeira das carreiras do Campeonato Galego de Marcha en Ruta. Se trata do 30 Campeonato Galego de Marcha en Ruta, que se celebrará o sábado día 19 pola tarde, na pista que se homologou nas inmediacións do Porto, e que contará con probas de todas as categorías, desde sub-10 hasta máster. Son un total de 9 probas para homes e mulleres, e, por tanto, van a ser unhas 18 probas que se celebrarán na tarde do sábado no Concello da Pobra. As distancias varían dende 1 a 10 km segundo a categoría. Recibirán medalla os 3 primeiros clasificados en cada unha delas. Unha vez rematadas as probas e tras a entrega de trofeos disputarase o primeiro Trofeo Barbanza de Atletismo en Ruta. Dará comezo ás 8:15 con distintas probas de 1 a 3 km. O Trofeo Barbanza, que se celebra por primeira vez, será a continuación do Campeonato de Galicia. Comezará ao remate do campeonato, que será ás 19:45 horas, rematará ca última carreira, que será ás 8:10. Esta proba estará aberta tanto a atletas federados como non federados, non así as do Campeonato de Galicia, que están reservadas exclusivamente para atletas con licenza federativa.